Por que se produciu un brusco descenso da poboación no século XIV? Que sectores económicos se viron afectados pola crise na Baixa Idade Media? Que motivou a forte conflictividade social neste tempo? Quen foron os irmandiños? A estas e outras preguntas tentaremos dar resposta neste episodio. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. Historia Takeaway. As crises baixomedievais, crises demográficas, problemas sociais, o caso galego, as revoltas irmandiñas do século XV. En este episodio, oitavo desta serie que estamos a dedicar á historia de España de segundo a bacharelato, viaxamos por última vez neste ano, neste 2019, a Idade Media. Mais desta vez imos comezar dun xeito diferente. Vou vos dar, ao principio, o resumo das ideas centrais, os contidos mínimos cos que poderedes vos defender se vos preguntan este tema. Na Baixa Idade Media, nos séculos XIV e XV, asistimos en toda Europa e, polo tanto, nos reinos da Península Ibérica, a unha fonda crise económica, social e política. Nestes séculos ten lugar unha fonda crise demográfica, un descenso da poboación. Úneselle unha crise agraria, cunha forte caída da produción e co abandono de terras de cultivo, o que comportará un descenso das rendas que afectará aos propietarios rurais, os estamentos privilexiados, a nobreza e o clero. Como resultado de toda esta concatenación de crises, aumentará a conflictividade social, cuns grupos privilexiados que utilizarán todos os medios ao seu alcance, especialmente o uso da forza, para aumentar os seus ingresos, fronte aos non privilexiados, campesiñado e habitantes das cidades, que tentarán frear os abusos señoriais e conservar os dereitos adquiridos. E todo isto prodúcese nun contexto xeral marcado por unha grande conflictividade bélica, o que en eufemismos poderíamos dicir por unhas guerras constantes, algunhas de carácter europeo, como a coñecida como Guerra dos 100 anos, mais tamén se producirán continuas guerras civís nos diferentes reinos, como observaremos en Galiza, Castela, Navarra ou Cataluña, e que están detrás do futuro nacemento dos estados modernos. Un período emocionante, non? Sabías que no século XIV Galiza tivo un rei inglés, Xoán de Gante, duque de Lancaster, fillo do rei Eduardo III de Inglaterra? Sabías que como resultado da guerra civil en Castela que houbo entre Pedro I e Enrique Trastámara, a vitoria deste último supuxo un cambio da nobreza dominante na nosa terra? Pasaron a predominar os bispos, a Igrexa e unha nova nobreza foránea que viña a sustituir as liñas tradicionais galegas? E sabías que en Galiza tivo tamén lugar unha gran revolta social, antiseñorial, que algúns denominan revolución e que é coñecida como os irmandiños? Pois todo isto e máis neste episodio. Os problemas sociais, conflitos no campo e nas cidades. O descenso da poboación provocou un descenso do número de labregas e labregos, cando non o abandono do cultivo de terras, en especial das menos produtivas. Como xa mencionamos, isto afectou enormemente os estamentos privilexiados, nobreza e clero, propietario da maioría das terras e que vivían das rentas que obtiñan por elas. Como ían manter o seu nivel económico os señores? Tiñan unha opción, sustituir aos servos por xornaleiros, é dicir, pagar salarios a campesiños para que traballasen as súas terras, mas isto non era posible, era un custo inasumible. Que fixeron, entón? Procuraron fixar os campesiños a terra, ofrecendo contratos de arrendamento a baixo prezo e de longa duración. Nas terras de boa calidade non tiveron problemas, mas nas menos produtivas obrigoulles a utilizar a forza. Co tempo, cando a situación económica xa mellorou, os señores procuraron revertir os contratos asinados para actualizar e aumentar os seus ingresos. E aquí cando se van producir revoltas campesiñas, xa que o campesiñado quería manter as melloras económicas acardadas no período da crise. Non pensedes nisto como unha simple negociación contractual.
A crise levara unha perda do poder adquisitivo da nobreza, mais tamén do seu monopolio militar. Moitos propietarios optaran por formar compañías armadas, cun conseguinte aumento do bandoleirismo, ofrecéndose o mellor postor, para obter medios económicos dos que vivir. A nobreza vai tentar recuperar a súa situación social privilexiada e utilizará o que mellor sabe facer, o uso da forza. Así, participarán activamente en sublevacións e guerras, apoiando a un ou outro bando sempre na busca dun botín. Mais, sobre todo, apoderaranse dos bens de mosteiros e de particulares, baixo pretexto da inseguridade xeral do momento e de garantir a súa seguridade. E non contentos con isto, aumentarán pola forza a presión económica sobre os vasalos, restablecendo ou impondo novos dereitos feudais, o que provocará o grande rexeitamento do campesiñado, até chegar ás grandes revoltas antiseñoriais. E non pensedes que foi únicamente no rural. As élites urbanas tamén loitaron por manter a súa situación fronte aos abusos señoriais. Os conflitos déronse nos diferentes reinos peninsulares. Entre todos eles podemos destacar uns cantos. A revolta foránea de Mallorca, que se deu entre 1450 e 1452. Foi a protesta dos campesiños e artesáns contra a oligarquía da cidade de Palma. Esta contou coa axuda do exército de Aragón e conseguiu derrotar os rebeldes. En Barcelona deuse o chamado enfrontamento entre a Busca e a Viga, entre 1450 e 1462. Era un conflito entre o sindicato da Busca, formado por artesáns e pequenos comerciantes, contra o goberno da cidade, a Viga. Despois dunha longa loita, venceron estes últimos, recuperando o control da cidade e reprimindo con dureza os dirixentes da Busca. Entre 1462 e 1486 prodúcese o conflito remensa en Cataluña, un conflito antiseñorial protagonizado polos campesiños que querían liberarse da suxeición na que se atopaban respecto dos nobres, por medio dunha redención ou remensa, de aí ven o nome. As súas reivindicacións obtiveron o apoio do rei Fernando Católico cunha sentenza ditada en 1486. Nas cidades tamén se produciron, dende fins do XIV e sobre todo no XV, persecucións contra as comunidades xudías, que derivaron en pogroms, linchamentos multitudinarios acompañados de destrución e do espolio dos bens destas comunidades. Mais o grande referente non só destas revoltas, senón deste período e un dos acontecementos enlleiros da historia de Galiza é a revolta irmandiña. Se queredes saber máis, dediquei un episodio no meu podcast Facemos Historia titulado 1467 Galiza Ceibe Poder Popular, os irmandiños. Nel presento máis polo miúdo a revolta e as súas interpretacións na historiografía. Mais volvamos ao século XV, en concreto entre os anos 1467 e 1469, cando o levantamento de máis de 80.000 persoas provocará o derrubamento de 130 fortalezas na nosa terra, castelos medievais. Este movemento popular é coñecido como os irmandiños. Esta gran revolta, esta revolución irmandiña, gobernará Galiza durante 2 anos, entre os respectivos 1467 e 1469, alterando a estrutura social da Galiza medieval. Por primeira vez na historia de Galiza será o conxunto da poboación, autoorganizada na Xunta Xeral do Reino de Galiza, a que concentre todo o poder executivo, legislativo e xudicial. O seu obxectivo, acabar cos abusos señoriais, dos que antes falamos, e o derrubamento das fortalezas dos señores foi o símbolo do seu movemento, porque dende alí era dende onde a nobreza levaba a cabo os seus abusos, delitos ou, como eles mesmos dicían, malfeitorías. Os principais señores foron expulsados de Galiza, mais unha vez reorganizados e a fronte dun importante exército remataron por derrotar os irmandiños en 1469, sufrindo o campesiñado unha forte represión, tendo mesmo que reconstruir moitas das fortalezas. Esta gran revolta contou cun antecedente previo, a chamada Irmandade Fusquenlla, que actuou en 1431 nas terras dos Andrade, o actual Pontedeume e Betanzos, contra os abusos capitaneados por Nuño Freire de Andrade,
chamado o Mao, mais que fracasou polo apoio que a este lle deron outros señores feudais, como arcebispo de Santiago. Os irmandiños, en 1467, fixeron realidade unha Galiza ceibe, máis ceiba do exercicio do poder arbitrario do poder feudal. O inimigo non se atopaba fora, era unha nobreza laica malfeitora, usurpadora e culpable de todo tipo de delitos contra o resto dos grupos sociais, eclesiásticos, habitantes de cidade e, fundamentalmente, o campesiñado. Crise demográfica, crise económica, crise social, cunha grande tensión que derivou en grandes conflitos antiseñoriais, mais tamén crise política. Nos séculos XIV e XV vaise vivir o proceso de afirmación monárquico e de centralización dos estados. Camiñamos cara ao nacemento dos estados modernos, cara a centralización política, a fin das monarquías feudais das que falamos no episodio anterior. Dise que a guerra é unha constante do mundo medieval. Con todo, as tensións sociais e as dificultades económicas nestes séculos fan aumentar os enfrontamentos bélicos, recrudecer os conflitos, algúns de carácter europeo como a xa mencionada Guerra dos 100 anos, que terá repercusións nos reinos peninsulares. Na Guerra Civil, que terá lugar en Castela entre Pedro I e Enrique II, a victoria deste último, co apoio de Francia, fronte a Pedro I, que contaba co apoio inglés, fará que a nova alianza xurdida consolide a hexemonía castelá na Península Ibérica. O apoio maioritario da nobreza galega ao perdedor, Pedro I, fará que esta sexa relegada e sustituída por unha nobreza de segunda fila procedente de fora de Galiza. E o resultado desta guerra civil, e vinculado á Guerra dos 100 anos, será cando Xoán de Gante, fillo do rei Eduardo III de Inglaterra e senro do defunto Pedro I, ao estar casado coa súa filla Constanza, se proclame rei de Galiza en 1386, establecendo a súa corte en Santiago. Logo dunha etapa de éxitos militares, o andazo de peste mermou o seu exército, en maioría inglés, e no ano 1388 tivo que renunciar ao trono. Coñecías esta historia? Mais non pensedes que estes conflitos, estas guerras civís, foron exclusivas de Castela. Tamén ten lugar a mediados do século XV unha guerra civil no Reino de Navarra, ou entre 1462 e 1472 en Cataluña, cunha nobreza que se opón á imposición da monarquía autoritaria. O enfrontamento na fin de século dun sector da nobreza contra Enrique IV de Castela acabará uns anos despois coa chegada ao trono de Isabel a Católica, aquí sí, co establecemento dunha monarquía autoritaria. Mais non nos vayamos para diante. Isto é outra historia. Isto é moito. Podemes facer un resumo? Como non? Primeiro, nos séculos XIV e XV asistimos nos reinos peninsulares, como en toda Europa, a unha fonda crise económica, social e política. Segundo, tivo lugar un brusco descenso da poboación. Do crecemento dos séculos anteriores pasouse a unha fonda crise demográfica, froito duns recursos que non eran capaces de manter a esa poboación en aumento. Terceiro, a esta caída da poboación uniuselle unha crise agraria, cunha importante caída da produción e o abandono das terras de cultivo. Este descenso non só afectará ao rural, senón que as cidades se verán fortemente afectadas ao non poder alimentar a súa poboación. As actividades artesanais, o comercio, tamén se verán freadas e as medidas levadas a cabo polos gobernantes para manter os seus ingresos, con aumentos de impostos, créditos, devaluación da moeda, non farán máis que acentuar a crise económica. Cuarto, os propietarios da terra, os membros dos estamentos privilexiados, nobreza e clero, verán moi afectadas as súas rendas. A nobreza intentará, por todos os medios ao seu alcance, fundamentalmente o uso da forza, aumentar os seus ingresos, participando activamente en sublevacións e guerras, para obter un botín, mas sobre todo, baixo o pretexto da inseguridade xeral do momento, apropiarse dos bens dos mosteiros e de particulares, así como impor cargas gravosas sobre os seus servos ou directamente recorrendo o roubo e as exaccións. Quinto, a crise, especialmente o abuso do poder feudal dos señores,
provocará o grande rexeitamento do campesiñado e do mundo urbano, até chegar a grandes revoltas antiseñoriais, que terán lugar nos diferentes reinos peninsulares, como a revolta foránea de Mallorca, a da Busca e a Viga en Barcelona, o conflito remensa en Cataluña ou os pogros contra os xudeos dende fins do século XIV. Sexto, será a revolta irmandiña o expoñente destas revoltas antiseñoriais contra os abusos e malfeitorías dos señores. Durante 2 anos, de 1467 a 1469, o movemento irmandiño, composto por labregos e habitantes das cidades, conseguirán expulsar de Galiza os principais señores feudais, derrubando máis de 130 fortalezas, dende onde se cometían os abusos contra a poboación. E sétimo e último, a crise demográfica e económica, a conflitividade social, tamén veu acompañada dunha crise política, un momento de cambio, de forte conflictividade bélica, de guerras civís, que rematarán co futuro nacemento dos estados modernos. E chegamos ao final do episodio. Lembra que este podcast está pensado para contribuir en todo o que humildemente se poida para que che resulte máis a menos estudar, coñecer a historia de España e, sobre todo, afrontar con éxito a temida proba da Sabao. Así que, se tes alguna dúbida ou pregunta, non te reserves, non te deixes levar pola timidez. Podes porte en contacto a través de Twitter, @facemoshistoria, do correo electrónico facemoshistoria@facemoshistoria.gal. Lembra, cambiamos de correo electrónico e non esquezas de visitar a nosa web, facemoshistoria.gal, onde poderás acceder por escrito ao resumo de cada episodio, así como algunha ligazón interesante para ampliar os contidos. Neste episodio en concreto temos resumos moi bons sobre o tema. Xa sabes, vémonos, escoitámonos.